As mans arriba. Isto é un atraco. É que non me escoitas? Que levantes as mans, Pailán. Tranquilo, rapaces. Penso que vos estades a confundir de bar, Creo que o que se está a confundir aquí é ti. Verdade, Xosé? Pero ti es parvo. Que te dixen dos nomes? Te das conta que nos pode recoñecer? Cuna, perdoa. Esqueceuseme cos nervios, perdoa, Xosé. Outra vez. Dállanos a dirección xa de paso. Dades vos conta que non levades pasamontañas, non? Ti a calar. É que mira que eres langrán. Dixen, te traemos algo para tapar a cara. E ti non, nada. É que escapouseme coas presas. E se pode saber que andabas a facer para andar con tanta presa? Pois, estaba a ver Faro. É que está moi interesante. E Lucía hoxe entrou no restaurante Cona que te pariu. non metas a mamá nisto. Non, é que mamá era que me dicía, tes que ter moita paciencia co teu irmão Xoán, porque é moi parvo e non vale para nada. Rifasme a min por decir o teu nome e agora dilo meu. Mira que rencorosa. Cando acabedes, si queredes tomar algo, avisade. Ti cala a boca, se non pego un tiro e rebento os miolos aquí, que estou moi tolo. Pero ti, chancletas, a onde vas con esta merda? Quieto que te disparo, Que te disparo. Cala ti, toupeira. Pensabades que me ibades a enganar con estes xoguetes? Isto si é un arma de verdade. Vale, tranquilo, non queremos problemas. Non, ademais, nos estábamos de paso, non si? De paso, di. Sentade vos, que vos poño uns chupitos. Vale, pero gardas iso primeiro. Isto? Por que? Seca, tes medo, que? Medo eu? Non. Pois sí, un pouco, sí, é verdade. Veña, sentade vos. Xa cho dixe, tiñamos que ter collido outras, porque estas notase moitísimo que son de mentira. Que non vales pa nada, tío, nin pa facer un canuto. Que o papel é moi fino, esvárseme das mans. Pero fumalos fumos como ninguén, Deixa de rifar ao teu irmán, que ti tampouco eres un lumbreras, precisamente. Se lle dixeras as cousas doutra maneira... Aí tes razón. É que sempre está igual, que non servo para nada, que son un inútil. E a min esas cousas doenme. Non me sexas nenaza. Dame a min que andaste a ver moita cursilería desa na televisión, Todo o día vendo cousas destas de amor e merdas así. Que o Faro non é ningunha merda. Non. E Pasión de Gaviláns que era, entón? Un documental de Félix Rodríguez de la Fuente? Anda, ve o carallo, tío. Pois mira, era unha cousa moi importante. O que pasa que despois fixeron en castelán e cagarona. Pero seguía a ser unha cousa moi bonita. Bonita, vou te dixer eu a cara, Non ves? Xa está a atacarme outra vez. Non sexas duro con el, home. O que necesita é un pouco de comprensión e afecto. Ou non llo notas? Pois iso é verdade. E ti, Xosé, ti tamén precisas un pouco de afecto. Se te deixaras querer un pouco máis. A ver, dalle unha aperta a teu irmán. Quérote, Xosé. Ai! Que tacona! Gústalle facerse o duro. Vaya dous. E agora contádeme, a que veu o teatro de antes? Sei que precisades cartos. Home, por pasatempo non foi. A cuestión é que a nosa nai non nos quere subir a paga. Entre os canutos, os cubatas, as putas... Pois non nos damos cartos, ti xa me entendes, non? Queres calar a boca? E non pensachedes en buscar traballo? A ver, que con esto da crise, mira como me farto a botar currículums, porque non me chaman de ningures. Venda por riba, este parvo non sabe nin facer a cama. Parvo ti, que andas todo o día con móvil na man. Porque estou buscando traballo por internet, que son a era digital. O que pasa é que ti, es parvo, non te enteras. Veña, haxa paz. Mira unha cousa, eu preciso xente para o verano. Que pasa que
Visto lo visto, non sei se me podo fiar de vos, eh? No, pero iso sería maravilloso. O de antes penso que o malinterpretaches, era unha broma. Como que era unha broma? Se usar estas cousas avisan, Cona. Eu pensando que íamos a atracar de verdade. Xoan, voute poñer unha voceira, tío. Imos olvidar o de antes. E vindes mañán, fago vos unha proba, e despois miramos como facemos. Parecevos? Eu moitas ganas de traballar non teño. E como sería o tema dos horarios? A fin de semana libre, non? Pero serás Lacazán. Non lle faga nin caso. É vostede un fenómeno, non se vai arrepentir. Mañán ás 11 aquí? Sí. Ás 11? Non, é moi cedo. Ademais botan o penúltimo capítulo do Faro. Pasado mañá, que che parece? Nin caso lle faga. Mañá estamos aquí ás 11 como cravos. Moitísimas gracias. Veña, tirada a descansar a cabeciña antes de que me arrepinta. Xa verás cando lle contemos a mamá. Vai flipar. O meu primeiro traballo. Bueno, pero non hai que dicirlle todos os detalles, eh? O importante está nos detalles. Tis parvo? Ou es adoptado? Sí, tis adoptado, non, anda? No. Tira pa casa xa. Póñalo así agora conmigo, eh? No, que? Como poño? Cuidado.